O martes 24 de abril ás 7 da tarde, no Salón de Atos do Centro Empresarial da Construción do Barbanza en Ribeira, realizarase unha xornada gratuita sobre as axudas en rehabilitación. O Centro Empresarial da Construción do Barbanza continúa proporcionando aos profesionais do sector e cidadáns información na comarca sobre as últimas novidades, tanto en axudas como en aplicacións técnicas innovadoras. A Xunta de Galicia destinará máis de 2,8 millóns de euros en axudas para a rehabilitación de vivendas e edificios. O importe da convocatoria supera en máis dun 60% o orzamento de 2017 e subvencionará os intereses ata o 100% dos préstamos destinados ao financiamento de obras de rehabilitación de vivendas. O prazo de solicitude está aberto ata o 15 de outubro, salvo que se esgote antes a dotación orzamentaria. No préstamo pódense incluir os honorarios dos profesionais que interveñan no proxecto da obra ou na súa execución e os informes técnicos necesarios, xunto co custo das obras de rehabilitación a realizar. Poden acceder ás axudas persoas físicas, promotoras de rehabilitación, xa sexan propietarias ou teñan calqueira outro título que acredite a posesión do inmoble. Os poñentes da xornada divulgativa e informativa son Valeriano Rosales Escudero, técnico da área provincial do Instituto Galego de Vivenda e Solo na Coruña, e Susana Vázquez Romero, xefa territorial da Consellería de Infraestruturas e Vivenda da Coruña. En breve, o Centro Empresarial ten previsto organizar unha xornada en Porto do Son sobre o intrusismo e a competencia desleal.